Vin a Manifa porque creo que sobran os motivos para mellorar as condicións de traballo, pero tamén para mellorar a calidade do ensino. É dicir, temos un montón de horas, temos unhas ratios que non son asumibles. Eu, por exemplo, teño 30 rapaces nalgúna clase sin contar os NEAE. Veño porque o que queremos é mellorar a calidade do ensino e que sea sostible para todos. Estamos fartos de que o goberno de Rueda esteña cada 2x3 sacando noticias na prensa dicindo que temos máis profesorado que nunca e menos alumnado. A realidade dos centros é completamente diferente. No meu centro, por exemplo, é un centro enorme no que temos casi 700 nenos, solamente 3 PTs. Ademais, parecenos indignante que se conte como docente a maiores o profesorado que está contratado para as plazas de Mega, cando ese orzamento ven da Unión Europea e non é da propia Xunta. Eles non teñen que aportar ningún só euro para eles. Xa estamos fartos, precisamos máis profesorado e menos mentiras. Veño a reivindicar un pouco os novos cambios na formación profesional, que teñamos un pouco máis de coordinación os docentes que damos clase coas empresas e que o que importe de verdade sexa a formación do alumnado e non que cada vez titule máis xente sen calidade educativa real. Pusimos a Manifa porque no CPI dos dices están recortando profesorado, non nos deron o profesorado solicitado, temos un profe menos do ano pasado, aumentaron as necesidades considerablemente, non se cumpliu o acordo de ratio o curso pasado e este ano síguese sin cumplir, estamos xa un pouco sobrepasados. Pois eu vin a Manifa porque non soporto máis esta situación de recorte de persoal no noso centro. Estamos traballando baixo mínimos, nunhas condicións laborais que non se poden aguantar, traballando máis que nunca, máis horas a costa da nosa conciliación familiar. Así que arriba a loita e defensa polo ensino público.